Estamos todos y todas, ¿no? Sí, está conectado, creo que Manolo e Ramón. Ramón e Andrea. Sí. Se ve. O sea, estamos todos logo. Vale, perfecto. Bueno, comezamos o pleno do 3 de decembro do 2025 e na primeira parte a aprobación da acta da sesión do 5 de novembro. María, A favor. Partido Popular. A favor. Tranqui. BNG. Gustaríame aproveitar para disculpar a Juan Ramón e a Severino, aos compañeros que non poden estar presencialmente na sala, pero sí de maneira telemática. Vale. Gracias. A favor. A favor, sí. Por Vioeiro. Vale. Queda logo por unanimidade aprobada a acta. Na segunda parte declarativa, moción do Grupo Municipal do Partido Socialista para a mellora da xestión das subvencións nominativas do Concello de Viveiro nos orzamentos de 2026. Ten a palabra o Partido Socialista. Ola, boa tarde a todos e todas. Pois tal como apunta a señora alcaldesa, esta moción trata de enfocar un pouco a mellora da xestión das subvencións nominativas do Concello de Viveiro nos orzamentos do ano 26. Ao longo do ano 2025, a tramitación das subvencións nominativas municipais sofreu importantes atrasos e modificacións nos prazos, insuficientes dado a aprobación tardía dos orzamentos no mes de xullo, o que supuxo un atraso significativo no inicio dos trámites ordinarios. A firma dos convenios fíxose fora do prazo habitual. A consecuencia desta demora, os convenios coas entidades beneficiarias das subvencións nominativas non se asinaron hasta as últimas semanas do mes de outubro, algunhas derradeiras, reducindo drásticamente a marxen de actuación das entidades. Para o ano 2025, o Goberno Municipal estableceu dúas limitacións que xeraron graves prexuicios ás entidades afectadas. Primeiro, as facturas subvencionables só puideron emitirse entre 1 de xaneiro ao 30 de outubro, tendo que estar pagadas, eliminando a posibilidade anterior de aceptar gastos hasta o 30 de novembro, e segundo, o prazo de presentación de xustificación rematou o 15 de novembro, ofrecendo ás entidades únicamente 15 días naturais para reunir facturas, preparar documentación e entregar a memoria correspondente. Todo isto realizouse sen comunicación previa ás entidades que se atoparon cun procedemento súbito, restrictivo e sen tempo de adaptación, e tamén supuxo a ausencia dos anticipos do 80% para poder realizar os pagos, polo que en 2025 non se concedeu dito anticipo, no momento da firma dos convenios. Esta decisión ocasionou que varias asociacións e clubs deportivos tivesen que recorrer á contratación de préstamos bancarios ou adiantar cartos personais para poder facer fronte ás súas obrigas de pagar antes do 30 de outubro. Así mesmo, houbo entidades ou colectivos excluídas no anexo de subvencións nominativas do ano 25 que quedaron fora e que tradicionalmente viñan recibindo apoio municipal e que representan a Viveiro en competicións, eventos e actividades tanto no municipio como fora del, contribuindo á difusión da nosa imaxe e ao dinamismo social e deportivo local. As modificacións introducidas neste exercicio provocaron unha situación de incerteza, presión económica e dificultades administrativas para numerosas entidades, algo que non é compatible cun modelo de colaboración institucional estable, previsible e respetuoso co tecido asociativo de Viveiro. Tamén dende o Grupo Municipal Socialista de Viveiro queremos saír ao paso das declaracións realizadas nos medios pola señora alcaldesa María Gueimunde, nas que aseguraba que o Concello destinara máis de 325.000 euros ás subvencións nominativas de 2025. Esa cifra non se axusta á realidade. Segundo os anexos oficiais de subvencións nominativas dos orzamentos municipais de 2025, as axudas totais ascenden a 221.700 euros, unha cantidade inferior en 9.150 respecto ás de 2024, extrapolando as correspondentes a ese exercicio, xa que no 2024 figuraban tamén conxuntamente as do 2023. Polo tanto, a suma das achegas concedidas ás asociacións culturais, deportivas e sociais e comerciais non supera os 221.700, moi por debaixo dos 325.000 anunciados pola rexedora, dende fai varias semanas asignando e anunciando os convenios cos clubs. Por todo o exposto, o Grupo Municipal Socialista propón ao Pleno da Corporación a aprobación do seguinte acordo en esta moción: que no exercicio 2026 se restablezcan os prazos tradicionais permitindo que as facturas subvencionables poidan emitirse ata o 30 de novembro,
como se viña permitindo nos anos anteriores, o prazo de xustificación non sexa inferior a 30 días naturais, garantindo tempo suficiente para que as entidades preparen a documentación, e que os convenios de subvención nominativa se firmen dentro dos prazos razoables, preferiblemente antes do mes de xullo, sempre que a aprobación orzamentaria o permita. Que se restablezca o 80% de anticipo da cuantía da subvención no momento da firma do convenio, tal como se aplicou durante os últimos exercicios, evitando que as entidades teñan que asumir custos financeiros innecesarios. Que o Concello informe con suficiente antelación e por escrito antes calquera cambio dos prazos, procedementos ou condicións das subvencións nominativas para garantir seguridade xurídica e organizativa das entidades beneficiarias. Que se revise o listado das entidades nominadas para o 2026, incorporando aquelas asociacións ou clubs que este ano quedaron fora, recoñecendo así a súa labor que realizan a contribución social, cultural e deportiva do noso Concello. E que se establezca unha reunión anual de coordinación entre o Concello e todas as asociacións nominadas a celebrar no primeiro trimestre do ano a fin de explicar procedementos, resolver dúbidas e garantir unha relación fluida e transparente. Gracias. Partido Popular. Ben, Suso, toda esta argumentación que fas, creo que che falta un pequeno matiz cando criticas tan duramente a gestión das nominativas. Tú és a persona que, de todos que estamos aquí, ten que ser máis consciente da situación derivada, por un lado, da falta de orzamento 25 do vosso grupo de goberno e, por outra parte, do resultado económico que deu resultado económico de 24 e de 25, o cal limita moitísimo tanto a hora de gestionar as nominativas como a cantidad das mismas. Penso que deberías de reflexionar sobre eso para ter un debate serio sobre isto, porque o resto é moi demagógico e realmente é unha interpretación superinteresada dun problema que é claro que hai un problema, pero para poder ter un debate máis sereno deberías de ter en conta eso e facer un pouco de autocrítica tamén. Gracias. Bloque Nacionalista Galego. Ola, boas. Desde o BNG coincidimos en que as tramitacións das subvencións non se fixaron como debería, no que ten a ver con dar facilidades e en beneficiar as distintas entidades. Agora ben, tamén consideramos que todo isto tería doada solución se as subvencións se outorgaran por concorrencia competitiva, que é o que levamos defendendo desde o bloque xa desde o 2021. E é máis, é que cando estábamos gobernando co Partido Socialista, quedaron os borradores das bases feitos e fixos concretamente o concelleiro do Partido Socialista, Jesús Fernández. En unha das últimas reunións que mantivemos, quedaba a perfilar as cuantías e os criterios. Consideramos que é un traballo que non debe quedar no queixón e que é o que debe ser. Dito isto, estes acordos están ben, pero vémolos, por un lado, insuficientes e, por outro, tamén pouco garantistas. Seguirían dando continuidade a un sistema de subvencións a dedo ao que desde o bloque nos opoñemos rotundamente. As subvencións nominativas teñen que ter cabida, pero como unha colaboración puntual e como algo excepcional, non poden ser a norma. Ademais, con esta moción, segue sen haber criterios claros nin prazos definidos. Pola contra, unhas bases de concorrencia competitiva xa incorporarían un calendario concreto para a tramitación das axudas, o que permitiría, por un lado, ás propias entidades planificarse con antelación e non estar pendientes da alcaldía, como xa ocorreu, sen recibir ningunha información, e tamén daría maior seguridade ao propio Concello, pois os prazos estarían establecidos nun documento oficial. Sen esas bases, todo continúa no aire, por moito que se aprobe esta moción, quedando á vontade ou á falta de vontade, neste caso, do Partido Popular. Por todo isto, para poder aprobar esta moción, o que propoñemos ao Partido Socialista é a engádega dun punto 3 que comprometa a ter elaboradas as bases de subvencións por concorrencia competitiva no primeiro trimestre do ano 2026. Consideramos que é a única maneira de avanzar cara a un sistema máis transparente, máis xusto e máis garantista, tanto para as entidades como para o propio Concello. Grazas. Por Ribeira. Boas tardes a todas e todos.
Nós, con esta moción, a verdad, que traiga o Partido Socialista nos parece un pouco surrealista, cando na proposta dos orzamentos do 2024 iban as subvencións ás asociacións deportivas a 0 euros, e gracias a que este grupo no seu momento se opuxo, cobraron as subvencións todas as asociacións deportivas do ano 2023 e do ano 2024, nas cales, neses orzamentos, foron de forma nominativa, sin concurrencia competitiva, e o BNG votou a favor deses orzamentos. Por lo tanto, non estamos radicalmente en contra, senón estamos un pouco en contra, porque agora estamos na oposición. Nós nesta moción, bien, podemos entender o argumento, incluso podemos, ainda alucinando con que sea o Partido Socialista, porque hai que ter bastante cara para presentar isto despois da xestión previa cas asociacións e entidades deportivas nos anos anteriores, nos vamos a absternos por unha cuestión moi sinxela. Hai que incluir as asociacións que quedan fora, penso que é de xustiza. Hai que mellorar a información un pouquiño de cara ao próximo ano. Se o orzamento vai en tempo e forma, pois eu creo que para iso vai dar tempo. E logo, noso tema da concurrencia competitiva, eu, para analizalo, igual era posible crear unha comisión de portavoces e tal, e mirar se é viable facer unha concurrencia competitiva que vai a ser xusta para todas as entidades e clubs deportivos que hai no noso concello. Lóxicamente, o deporte hai que priorizar o deporte de base sempre, pero tamén os nosos nenos e nenas tamén teñen que chegar a algún sitio a nivel deportivo. Moitas veces falamos sempre do deporte de base, que ten que ser a prioridade dos concellos, pero tamén ten que chegar a algún sitio, ten que ter un recorrido. Entón, tampouco podemos ir, como moitas veces se propón, rebaixando os clubes que xogan, ou os clubes de adultos, demasiado para que non poidan competir. Nada máis, nos vámonos a abster con estes 3 matices que comentei antes. Gracias. Partido Socialista. Bueno, pois despois de escoitar as diferentes opinións de todos os grupos, eu o que sí que teño que dicir unha cousa, o que me conoce sabe, o que eu de demagogo nada. Eu non é que sexa unha crítica, senón que é unha aportación. Aportación porque tuvemos queixas de varios colectivos da primura deste ano de presentar antes do 30 o sea, de as facturas hasta o 30 de outubro e só 15 días para presentar a xustificación. Non é por outra cousa. O resultado económico que apuntaba o concelleiro de Facenda non ten nada que ver, que ten que ver o resultado económico do ano pasado co orzamento deste ano. Vostedes aprobamos, vostedes e nosotros, e por Viveiro, aprobamos o orzamento do ano 26, e entonces o orzamento do ano 26 é do ano 26. Aí estaba cadrado, e iban precisamente as partidas e as cantidades nominativas no anexo de subvencións. Lóxicamente, ten razón vostede que nos somos conocedores da situación, porque sempre tuvemos eses problemas, non é da hora. E seguramente van a seguir tendo vostedes, senón ao tiempo. Con relación ao tema das subvencións concurrencia competitiva, as subvencións poden ser nominativas ou competitivas que están dentro da legalidade, tanto unhas como outras. En este caso, pois entendimos non poñer a cuestión de concurrencia competitiva porque, efectivamente, que había feito un borrador, estaba feito un borrador no anterior goberno municipal que non se chegou nin a debatir co resto dos grupos municipais, nin tampouco se elevou a ningún lado, e porque entendimos tamén que había que profundizar máis na cuestión, porque iso pode conlevar a que varios colectivos se poidan sentir perxudicados con esa concurrencia competitiva por mor da cantidad de participantes. Non é igual ter 200 participantes que ter 15, con lo cual poden ser perxudicados. É só un apuntamento ao que contaba por Viveiro, que hai que ter cara, o que hai que ter cara, efectivamente. En decembro do ano 23, en tempo e forma, presentamos os orzamentos que non iban, repito, que non iban ás subvencións nominativas, pero sí co compromiso de que se aprobamos o orzamento íbamos a seguir a través da Diputación para que nos dera, en este caso, subvención para poder atender os compromisos adquiridos do ano 23, pero como nos tumbaron os presupostos, ao final non logramos traelos aquí hasta o mes de xullo, me parece que foi. Entonces, efectivamente, aquí cara ningunha. Aquí vimos todos, cada un aporta o que pode e o que tamén hai que mirar o ombligo. Gracias. Partido Popular. A ver, Suso, unha aclaración. Primeiro que
foi un lazo, non? Porque falabas do presupuesto do 26, estamos falando do orzamento do 25. E claro que ten que ver, como non van ter que ver o desfase de presupuestario arrastrado no presupuesto de 2025? Hai que aplicar ese desfase, Suso, hai que encaixalo nas partidas do orzamento. O orzamento é limitado, son ingresos e gastos. Se tú deixas a PUFO 400 e pico mil euros, entre eles había subvencións sin pagar por 100.000 euros, eso hai que introducilo no orzamento do ano 25 e, por suposto, que condiciona e limita poder dar subvencións nominativas a todo o mundo. Por eso, con moito dolor, tuvemos que tomar un criterio restrictivo e asumir as críticas que agora facedes de que non todo o mundo chegou os cartos para todas as asociacións. Claro que non, porque estamos nunha situación comprometida e houve que axustar as nominativas o que se puido dar. Ni máis ni menos. O tema que tamén criticabas dos anticipos Non critico. vai derivado da aprobación do presupuesto en xulio e cando entrou o presupuesto en vigor xa non tiña sentido anticipos porque xa quedaba un mes para poder justificar. E desde a intervención así se fixo saber a hora de firmar os convenios que non se iba a introducir esa cláusula de anticipar debido a que non había tempo para facelo efectivo. De cara ao orzamento do 26 que estamos confeccionando, por suposto, que queremos incluir a cláusula de anticipo, que nos parece de xusticia que as asociacións poden dispoñer dos cartos antes de facer os desembolsos que teñen que facer, que moitas veces son de carácter personal, que teñen que adiantar cartos, moitos dos membros das asociacións, e, por suposto, que desde o Concello penso que ningún dos grupos pensa non axudar esta xente e non facer os demos anticipos. Eso foi por un matiz temporal, non foi porque non quixéramos facer o anticipo. Gracias. Lo que nacionalista galego. Sí. Respecto, bueno, ás solucións do portavoz de Por Viveiro, cando gobernaba o Bloque, vostedes votaron en contra e logo abstivéronse, incluso cando iba o que vostedes pedían. Vostedes votan a favor cando goberna o Partido Popular. E respecto a que é necesaria unha comisión, concordamos totalmente. De feito, non hai tanto, trouxemos un rogo preguntando polos criterios das subvencións e a alcaldesa confirmou aquí logo que se faría unha reunión tras a nosa solicitude para acordar as bases para a concorrencia competitiva, que ademais eu nesa reunión iba a poder falar canto quixera e todo isto díxomo despois de negarme a palabra por alusións. Non se fixo esa reunión aínda, pero consideramos que sí é o camiño e que debe de facerse. E que o camiño é o que dá seguridade, repito, tanto ao Concello como ás entidades, son unhas bases por concorrencia competitiva. E respecto ao Partido Socialista e á moción non responderon se aceptan a nosa emenda ou non. Suso, Podo. aceptades a emenda primeiro, porque é moi importante isto. Como? Si, no, Claro. non lle aceptamos a emenda. Non lle aceptades a No, emenda. no, porque polo que acabo de dicir anteriormente, porque entendemos que se hai que reunir entre todos os grupos e analizalo pois pormenorizadamente, porque ao final pode salir algún Totalmente prexudicado de acordo. que de feito nós xa nos habíamos reunido cando gobernábamos solos, habíamos reunido con varios colectivos e non estaban pola labor, con todos, con 27 ou 28 colectivos, e non estaba pola labor ningún. Sin embargo, o BNG reunírase tamén con eles e había non sei cantos a favor. Non entendimos a xugada esa, pero bueno, é igual. Perfecto. Por Viveiro, Ben, eu contestaría a Iria que, bueno, durante os últimos anos temos votado moitas veces a favor de orzamentos que presentou o Partido Socialista. A nosa abstención supuxo que se aprobaran eses orzamentos, non sei se recorda. Igual a aritmética, sabes, pero eu creo que a aritmética é clara. E despois diría Suso que no ano 2023 e no ano 2024 sí que houve asociacións que tuveron que buscar financiación externa porque non sabían o que iban cobrar. Ahora, polo menos, desde o mes de xuño, soupose o que iban cobrar. Tardarían, foi verdad, e hai que correxilo, estou de acordo en que hai que mellorar e meter as asociacións que, como dixen anteriormente, que non cobraron e intentar que sea o máximo posible as cuantías que se poidan aportar. Non vexo tampouco outras críticas cando, por exemplo, outro día saleu as subvencións nominativas que estuven lendo da Deputación de Lugo para as entidades culturais e as cuantías das asociacións de Viveiro, se as vedes, e se as ledes, que seguro que as listedes porque irades sacar as fotos, é normal, eu non digo o contrario, son as mismas que eran hai 15 e 16 e 17 anos. 1.000 euros, 900 euros, 1.100 euros, o sea que o tecido asociativo de Viveiro Cultural
non se incrementou o precio da vida. Seguimos lle dando a mesma cuantía que hai casi 20 anos. Sabe? Entón tamén igual hai que mirar na casa de un mellorar un pouquinho tamén. Gracias. Bueno, Chus. pois, para rematar na última quenda, ao final as asociacións cobraron todo o que xustificaron. Todas as asociacións que xustificaron do ano 23 e 24 cobraron todo. As asociacións que non se lles deu, non se lles otorgou ao final a subvención, non foi por parte do equipo de goberno anterior, porque estaban os orzamentos, estaban as detencións feitas, estaba todo listo. Algúnas non presentaron documentación, outros presentaron documentación por mero importe, con lo cual entendemos que efectivamente houve que liquidarlles o que lle había que liquidar, non o total. Por outro lado, o que decía o concelleiro de Facenda, o pufo non era tal pufo, era facturas recoñecidas do ano 24 que non puderon ser pagadas en ese exercicio. Pero eso non ten que ver ca proposta que eu lles facía aquí, nós que lle facíamos aquí, no tema das subvencións. Por qué? Porque resulta que estas subvencións do ano 25 xa iban nos orzamentos coas súas partidas reglamentarias. Non tiñan que ver nin co recoñecemento extrajudicial de crédito, nin con facturas, nin con nada. Eso xa estaba encorsetado no presuposto. Non estaba a maiores nin a menores. De feito, teño que dicir que o ano 24 aprobouse o orzamento o día 3 de xullo. Este ano aprobouse o 23, 20 días de diferencia. Tampouco non houve tanta diferencia. Para non poder dar os anticipos, que pasa? Lógicamente, se recortaron as datas de presentación e de xustificación, ao final, claro que non chega o tempo, porque os plazos hai que cumprirlos. Gracias. Bueno, para cerrar este punto y antes de pasar a votación, yo solo quiero decir dos cosas. Se aprueban los presupuestos el 23 de julio del 25. Ya hemos debatido aquí que evidentemente esta aprobación tardía, pues la consecuencia es en el punto en el que estamos ahora y que creo que ya relató el concejal de Hacienda, es que no fue viable los anticipos por recomendación de la intervención, ¿vale? Por los técnicos, no porque no lo quisiera el equipo de gobierno. La exposición pública terminó el 10 de septiembre del 25 de los presupuestos. Quiero aclarar que sí que nos reunimos con los clubes, sí que los clubes están advertidos y se habló exactamente de que iban a tener que justificar las actuaciones desde el 1 de enero al 31 de octubre para así poder justificar entre noviembre y diciembre y que no se montaran los plazos en los años venideros. Porque quiero recordarles que desde que hemos llegado yo misma he tenido que firmar algunas subvenciones del año pasado. Justificaciones. Lo que no se puede hacer es mantener el plazo abierto de justificación pues 6 meses después en el ejercicio siguiente. Más que nada para control financiero del propio concello. Como he dicho, nos hemos reunido con los clubes, sí. Se les había advertido y dicho esto, pero no solamente se le hizo de palabra en las reuniones, sino que también se les ha hecho una comunicación oficial y también a través de las redes del concello. Comunicación oficial a todos y cada uno de los clubes en los que se les daban las indicaciones de que tenían que hacer la solicitud de la subvención, que ellos estaban incluidos como subvención nominativa en el presupuesto recién aprobado, que tenían que hacer un presupuesto de las actividades a subvencionar y el concepto. ¿Por qué? Para limitar y concretar y no verse como nos vemos hoy en día, que hemos hecho un corta y pega del anterior para no dispersarnos y resulta que al final es un error porque tienen que presentar absolutamente todas las facturas de la temporada. Entonces, hay que concretar más y ajustar de cara sobre todo a las acciones y los venideros, porque en este caso, como bien decía Suso, yo entiendo que no estamos ahora mismo en disposición de hacer un plan estratégico de subvenciones, cosa que yo creo que hay que hacer, Iria,
pero ahora mismo no estamos a tiempo si es que queremos aprobar el presupuesto del año 2025, porque hay que debatirlo, estudiarlo y hay que, del 26 y dialogarlo, ¿vale? Entonces, estas cosas se llevaron a la Xunta de Gobierno local, se hicieron los RCs correspondientes y luego se procedió al pago. Todos ustedes aprobaron, bueno, por lo menos el Partido Socialista votó a favor del presupuesto del 2025. Como bien dice Suso, en la exposición de su moción no le cuadra una cosa, y es que la alcaldesa resulta que no sé si quieres decir que tergiversó o que miento, bueno, da igual, para todo hay una razón y para eso están los papeles, como bien dices tú, y nos lo recuerdas muy a menudo, ¿no? En el anexo de subvenciones, claro que pone esa cantidad que dices tú, lo tengo aquí, los traje exactamente del presupuesto del 2025, 221.700 euros, ¿vale? Pero en este anexo de subvenciones, que son las del 2025, no vienen incluidos lo que se debía, 132.000 del año anterior que ustedes han dejado sin pagar. Entonces, si hubiera seguido mirando en el mismo presupuesto, y para que cuando llegue a casa se lo vuelva a repasar, es resumo de gastos económicos. Aquí sí que viene exactamente la cifra que pagamos de las subvenciones. Y entonces ya verá cómo cuadra con la cifra que yo le dije y algo más. Entonces, la alcaldesa no mintió. Quien ha dejado sin pagar han sido ustedes, ¿vale? Y por supuesto que el Bloque Nacionalista Gallego también es cómplice, porque cuando se aprobó el presupuesto, ellos lo han votado a favor. O sea, es que ellos lo votaron a favor, ustedes se han abstenido. Pero es que el Partido Socialista votó a favor de estos anexos de subvenciones, que ahora critican. Entonces, seamos un poco coherentes. Si usted estaba en contra de esto, ¿por qué no dijo nada? ¿Por qué no hizo ni una sola enmienda y votó a favor? Hagamos las cosas cada vez mejor, que para eso estamos aquí. Pero lo que no pueden hacer es echar balones fuera y decir que todos los demás hacemos las cosas mal, cuando ustedes han sido los primeros que no han aprobado los presupuestos en tiempo y forma, y por eso estamos donde estamos. Eso es lo que ha pasado. Y dicho esto, pasamos a votación. No, ya se acabó la moción. Entonces pasamos a... Bueno, Suso, lo que tú quieras. Los papelitos están ahí y si usted ha votado lo que ha votado, que también es cierto que algunos de los suyos incluso no les ha gustado, pero lo cierto es que de aquellos barros tenemos estos lodos o como usted quiera. Vale. Votos a favor. Entiendo que 5 votos a favor del Partido Socialista. ¿Votos en contra? ¿Abstenciones? Ramón también, ¿no? Vale, pues queda aprobada con todos los votos abstención y los 5 a favor del Partido Socialista. Segunda moción, la moción del Bloque Nacionalista Gallego para a mellora da rede de abastecemento de Landrobe e modernización da ETAP. Por favor, Bloque Nacionalista Galego, que o venres nos premios Nobel a Vilar Ponte aprendimos algo sobre a importancia de defender o noso idioma. Grazas. Lidia, hasta ahora hablo en el idioma que me da la gana porque Galicia es bilingüe. Sí, pero os nomes non... Yo no le he dicho a usted en qué idioma tiene que hablar, ¿vale? Entonces, bueno, yo, como has visto, empecé en castellano y terminé en gallego. Bueno, pues esa es la particularidad de esta comunidad autónoma. Estou segura de que lle Pero pasa, esto no es un pasa debate, sin querer. no es un debate, insisto, pero proceda, por favor. Estou segura de que lle pasa sin querer, que non é a propósito, pero por iso que o recordo. Sempre estaba a mellorar. Recuerde lo que quiera. Boa moción. Veña, exactamente. O abastecemento de viveiros suministra auga potable a unha poboación permanente de máis de 15.000 habitantes, poboación que aumenta considerablemente en épocas estivais.
Ademais, presta servizo a diversas industrias alimentarias, de restauración e de comercio. O BNG, desde a Consellería de Medio Rural, cando estaba no Goberno, desenvolveu unha análise técnica detallada en colaboración coa empresa concesionaria Viacua, que deu lugar á elaboración dunha memoria que documentaba a crítica situación da infraestrutura. A estación de tratamento de auga potable, a ETAP de Landrove, pois operativa desde os anos 70, precisa dunha urxente modernización que garanta o suministro con novos sistemas de captación, potabilización e automatización para adaptarse á normativa vixente e mellorar a eficiencia enerxética. Esta mellora da instalación estímase nun orzamento de máis de 4.800.000 euros. Do mesmo xeito, o primeiro tramo da rede que sae da ETAP ata o cruce de Landrove, a intersección entre a LU 161 e a LU 540, ten uns 40 anos de antigüedade e está construída en fibrocemento. Este tramo de 500 metros é o que sofre máis roturas na rede de abastecemento, polo que necesita dunha urxente sustitución para garantir o suministro e que permita cumplir a Lei 1/2022 do 12 de xullo da mellora da xestión do ciclo integral da auga. Segundo a citada auditoría da rede, esta renovación cifra o coste da obra arredor dos 200.000 euros. Esta documentación foi presentada formalmente á Xunta a finais de 2024 pedindo a intervención inmediata, pero non foi até que o Partido Popular chegou á alcaldía cando en abril do 2025 a Xunta anunciou o seu compromiso de elaborar o proxecto técnico para a súa renovación. Con todo, 7 meses despois, a veciñanza non ten máis noticias ao respecto. Os orzamentos da Xunta para o 2026 non contemplan ningunha partida específica para estas actuacións, motivo polo cal, desde o BNG, emendamos os orzamentos da Xunta solicitando que se inclúan as partidas económicas para acometer as necesarias obras no próximo ano. Por todo o exposto, o que propoñemos ao Pleno da Corporación é a adopción do seguinte acordo: instar á Xunta de Galiza a consignar nos orzamentos do próximo ano as partidas específicas necesarias para modernizar a estación de tratamento de auga potable de Landrove, así como para renovar o tramo da rede de abastecemento desde a ETAP ata o cruce de Landrove. Partido Popular. É certo que o tramo de Landrove é unha necesidade imperiosa que temos que intervir aí e vamos a intervir. Estamos traballando na gestión para que se interveña e se vai facer de maneira relativamente rápida. Partido Socialista. Hola, boas tardes a todos e a todas. Nós, lóxicamente, imos a votar a favor desta moción. Ademais, pois, o BNG na propia exposición de motivos dice que se presentou formalmente a finais de 2024, pero en xaneiro de 2025, a maiores, tivemos unha reunión na Consellería de Pesca, onde estábamos todos os voceiros, onde se lles presentou dentro do Goberno Municipal. Estaba tamén, pois, daquela a tenente alcaldesa Miriam, máis eu, estaba Suso, e estaba, bueno, pois todos por Viveiro, estaba a alcaldesa tamén como voceira do Partido Popular. E ali, pois, dentro do Concello, lle propuximos aos técnicos da Xunta e o delegado da Xunta en Lugo que, bueno, pois que esta obra era necesaria e imperiosa e que, bueno, pois que dentro do Concello, pois, nos poñamos a tubería e que les pagaran a reposición e se nos negou rotundamente que non había presupostos. Despois, logo da moción de censura, anunciaron dende o Goberno Municipal do Partido Popular que iban a arranxala. Eu queríalle preguntar ao tenente alcalde se a financiación que se vai a facer é toda íntegra da Xunta de Galicia, ou o Concello pon unha parte e a Xunta outra, ou é íntegra tal como se había anunciado, porque nos presupostos da Xunta, como ben dixo Iria, non figura esa partida. De todos modos, o dito, imos a votar a favor. Por Ribeiro. Ben, nos estamos de acordo, temos entendido que se vai a facer casi de forma rápida ou casi inmediata e, polo tanto, xa se vai executar, é necesario, polo tanto, vamos votar a favor. Iria. Sí. Nada, entrame unha dúbida, cando se di logo que se vai intervir e que se vai facer, según di Bernardo, de maneira inmediata, así que me gustaría ter máis información de que ten xestionado logo o goberno local
que prazos hai, a través de quen, porque claro, o acordo fai referencia a instar a Xunta para metelo nos orzamentos. Entonces, realmente é necesario ese acordo ou teñen pensado financialo por outra vía ou como van facer? Bueno, a ver, simplemente concretar. Vaino facer Viacua. Quedamos con eles porque nós imos tratar de facer a través da Xunta algo máis potente como é o tema da ETAP, pero todavía está por valorar si a situación exacta da ETAP é ou vai a ser a que está agora ou si é viable ou necesaria buscarlle outra ubicación. Entón, os técnicos están facendo xunto con Viacua esas valoracións. Despois farase o proxecto e isto non vai evidentemente para este, non pode ir para este, porque para este entendemos que estas cousas, sobre todo este primeiro tramo, é urxente e necesario, cando rompe, que deixa sin auga a unha, bueno, non unha, a veces dúas ou tres parroquias, entonces ese tramo hai no cometer de maneira urxente. Entonces vai facer Viacua ese tramo e a Xunta vai poñer o que é o asfalto, todo o que é a carretera. Vale? A capa de rodadura. Eso de primeiras, pero mentres tanto van a facer esas valoracións do tema da ETAP, porque, bueno, o lóxico é comezar polo corazón, que é a ETAP, e despois ir despregando por fases o que son a infraestructura ao completo, non? Fasealo. Esa é a intención, Bueno, é o único que che podo explicar ata agora, Iria. Tampouco sei máis. Bueno, non sei se che dixo el que vai ser isto que nos di Viacua para o primeiro trimestre, no primeiro trimestre de 2026 que se vai facer ese tramo. Eh? Vale, Partido Socialista. Sí, dos cousiñas, xa que nos diches ahora a información, queríamos saber se a Viacua xa está licitado ou non supera a cuantía, porque se xa dice que vai facer Viacua o que é a tubería, habrá unha licitación, non? Non, van a facer eles. Fan a eles cos seus Licitación, medios, sí, cos seus sí, non medios, sale sí. a licitación, fan a eles, O claro. sea, o Concello non aporta, paga o Viacua, paga o Viacua. Nese Vale, pago Viacua, vale, ese en concreto. vale, ese tramo, vale, perfecto. Nada, pois é unha boa noticia, é o que propoñamos no seu momento en xaneiro, a reposición que a fixera a Xunta e nós poñamos pois a tubería, e bueno, pois sí, é unha boa noticia que se faiga porque é unha necesidade imperiosa que de cada pouco pois os veciños e veciñas teñen que sufrir, sobre todo no Brao, os cortes mínimo 1 ou 2 veces por semana. Entonces, bueno, pois celebramos que así seña, que se faiga no primer trimestre do 2026. O Ribeiro, Nada máis. nada máis. Iria. Nada, pecho dicindo o mesmo, que sí que é unha moi boa nova, ademais. E respecto á etapa, sí que vimos logo unha, bueno, coincideume de ver hoxe unha nova, logo de que se iba a facer logo algunha mellora no sistema con fondos europeos. Non, o de ontes. Non, ontes veo Non sei se foi ontes ou hoxe. Entonces, bueno, sí que é importante o que sexa logo que se vai a facer que se inclúa nos orzamentos, Sí. e non pode ser para os deste Sí. ano, van estar vixiantes con iso, por favor. E facer un pouco máis de fincapé e pelexar un pouco máis desde o Concello o tema do abastecemento nos orzamentos da Xunta, porque é que Ribadeo aparece. E Viveiro non aparece. E hai que estar aí. Hai que estar porque temos todo por manga por ombro. Bueno, o de Landrobe sí que é unha moi boa nova, porque ademais é que ese tramo aquí é moi crítico. Moi crítico. E foi unha mágoa, porque se houbéramos seguido no goberno xa estaría feito este ano. Bueno. Nada máis, grazas. A ver, tú mesmo acabas de dicilo, dices que Ribadeo está aí por facer, bueno, xa está aí, pero claro, nós vamos con retraso, porque nós non temos proxectos. Como non temos proxectos, non entramos nos proxectos europeos. Entón, claro, vamos a remolque.
para pedir hai que levar memorias, proxectos, entón, claro, vai todo máis rápido, pero agora teñen o que facer. E teñen o que facer, claro, os técnicos, e xunto con Viacua, que é a empresa concesionaria. É por iso que non entramos donde no punto no que está agora mesmo Ribadeo. Entraremos, se non é pa o ano, sabes? Pero agora mesmo, evidentemente non. O que sí, en principio, este tramo, por iso cambian as cousas, advertíramos do que iba a facer a Xunta, se recordades, creo que salíramos dicindo que o ia facer a Xunta, e agora vaino facer Viacua. Por que? Porque tiveron que acometer o de Celeiro. O que se está a facer en Celeiro, sí que o está a facer a Xunta. Entón, claro, as prioridades son as prioridades, as urxencias son as urxencias, e por iso, ás veces, bueno, pois hai que cambiar os planes, pero bueno, esa é a situación, vale? Por suposto, bueno, que imos seguir pedindo, porque todo o que veña, pois, benvido seña. Nós vamos a votar a favor. Pasamos a votación? Sí? Votos a favor? Por unanimidade. Dación de conta de resolucións da alcaldía, rogos e preguntas. Partido Socialista. Sí, hola, boas tardes de novo. Listo. O Grupo Municipal Socialista roga ao Goberno Municipal que explique os motivos polo que neste ano non se levou a cabo a carreira de homenaxe a Adrián Ben, o deportista máis laureado da historia de Viveiro e fillo predilecto do noso municipio, unha proba que se viña celebrando xa 8 anos seguidos como recoñecemento á súa persoa pola súa trayectoria e os seus éxitos deportivos. Solicitamos así mesmo que o Executivo Municipal informe se está prevista a súa realización noutra data, como nas vindeiras festas do Nadal, ou se pola contra existe a intención de deixar de organizar esta actividade deportiva. Pedimos que se clarifique esta cuestión tanto para a corporación como para a ciudadanía, dado o interese social e deportivo que a carreira ten para Viveiro, e así nos lo comunicaron tanto deportistas individuais como algún colectivo. Gracias. Existiu intención, pero este ano non vai a poder ser, porque Adrián creemos que merece máis. Estábamos buscando un evento máis digno e coa presencia de Adrián Ben. E como non puido ser, bueno, pois este ano non vai. Hombre, eu vexo ben que se lle faiga máis cousas a Adrián, pero esta tamén era unha carreira digna porque participaba moitos nenos, nenas, moita xente da comarca, digna tamén era. A veces estaba Adrián porque lle coincidía, nos últimos anos non lle coincidiu porque tiña competicións, pero eu creo que digna tamén era, levaba o seu nome. Pero bueno, se lle fai pois outro evento, perfecto, todo o que se seña pois darlle visibilidade a este deportista ben, pero bueno, a carreira tamén era digna. A ver, María, eu creo que Adrián está agora mesmo nun punto que non é merecedor dunha carreira que no medio das festas teñamos que apartar as sillas, como foi o último ano, para a chegada dos corredores. Entendemos que hai que buscar outra fórmula, buscamos outra fórmula, diseñamos, de feito, estaba feito o proxecto xa estaba feito, pero buscamos incluso os cartos e non puido ser, porque este proxecto tiña que ter a presencia de Adrián Ben. Este proxecto vai ser para o ano 26, vale? Témolo aí na recámara. É por iso que apostamos por esas dúas circunstancias. Facer algo grande, algo que, bueno, la calidade do atleta que é a Adrián, pois que poida recordar e atraer moitos corredores á cidade de Viveiro e, por suposto, contar coa presencia de Adrián, que creo que é moi interesante. Por iso deixamos para o ano este evento. Segundo rogo. Hai outro. Recentemente xubilouse unha funcionaria da Biblioteca Municipal que ocupaba unha praza a xornada completa.
Porén, na OPE de 2026, o Concello de Viveiro decidiu convocar esa praza únicamente a media xornada, o que consideramos incoherente coa realidade do servizo coas necesidades da cidadanía. Compre lembrar que cando o Partido Popular estaba na oposición e nós no goberno repetiu en numerosas ocasións a demanda de ampliar o horario da biblioteca para facilitar ter máis horas de servicio de necesidades formativas. De feito, durante moitos anos a biblioteca contou con 2 persoas a xornada completa e unha a media xornada. Actualmente, tras a citada xubilación, a situación real é a seguinte: unha persoa a xornada completa, agora disfrutando de vacacións, unha persoa a xornada completa dende finais de outubro enviada dende outro departamento e unha persoa bibliotecaria que presta servicio só a media xornada. Isto supón que nestes momentos o servicio apenas pode garantir unha mínima cobertura horaria, resultando imposible manter a biblioteca aberta en condicións adecuadas para atender a demanda da poboación estudiantil e usuaria. Por todo o exposto, e dado que o propio Partido Popular defendía anteriormente a necesidade de ampliar horarios e reforzar persoal, por ello rogamos que o equipo de goberno explique cal é o motivo polo que se reduce a media xornada a unha praza que sempre foi a xornada completa, que reconsideren esta decisión e procedan a manter ou recuperar a cobertura histórica da Biblioteca Municipal cunha dotación de persoal suficiente para garantir unha apertura ampla e estable, que se aclare cal é o plan de goberno municipal para garantir un servicio esencial como é o da biblioteca, especialmente en períodos de alta demanda. Agardamos unha resposta que dea conta da coherencia entre o que o Partido Popular defendía na oposición e o que agora decide estando no goberno municipal, pois a realidade actual demostra un evidente retroceso no servicio prestado á cidadanía. Boa tarde a todos e a todas. María, creo que estades mal informados. A biblioteca actualmente ten o mismo personal que fai 8 meses que era cando estabades gobernando vosotros. 2 personas a xornada completa e unha a media xornada. Sí, pero xa o decimos aquí na exposición. O que decimos é que na praza que sacáis na OPE de 2026 sacades reducides a media xornada e convocáis unha praza únicamente a media xornada. Por iso decimos que se reduce a media xornada. Como dicía anteriormente, estades mal informados. Aclarar que a oferta de empleo é a de 2025, non é a do 2026, é unha ampliación de media xornada na biblioteca. Non se reduce, senón que se amplía. O posto do que fala non pode ir na oferta de empleo público do 25. En tal caso, terá que ir na oferta de empleo público de 2026. É dicir, estamos ampliando media xornada. Facendo referencia á xestión eficiente que promulgábamos desde o Partido Popular cando estábamos na oposición e vosotros reclamades que queremos seguir con eso, comentar que xa o estamos facendo. De feito, reducimos nun 80% as horas complementarias. Ya non podo hablar máis, non? No. Seguinte rogo. Supresión presencial das xornadas de Historia e Arqueoloxía Marítima Cidade Viveiro 2025. O Grupo Municipal Socialista expresa a súa profunda preocupación e decepción pola falta de apoio do actual Goberno Municipal presidido pola alcaldesa Mariña Gueimunde para a celebración presencial das 9ª Xornadas de Historia e Arqueoloxía Marítima Cidade Viveiro, un evento xa consolidado a nivel estatal e de coñecemento internacional, e así tamén nos lo fixeron saber varias persoas que acudían a esta cita de forma presencial. As xornadas organizadas tradicionalmente polo Concello, xunto coa Federación Española de Actividades Zooacuáticas, FEDAS, coa colaboración da Federación Galega de Actividades Zooacuáticas, FEGAS, e a Asociación Lembranza, Armada Española e UNED, convertiron nas últimas edicións a Viveiro no epicentro español da investigación en arqueoloxía e historia zooacuática. Prova diso é que o recoñecemento recibido en Roma en ano 2023 como exemplo de boas prácticas. Dende o primeiro día, o Partido Socialista apoiou o impulso da arqueoloxía do arqueólogo zooacuático viveirense Antón López, coordinador de FEDAS para o noroeste, para consolidar este evento na nosa cidade. Gracias a este traballo, Viveiro foi sede de 7 edicións presenciais celebradas no Salón Multiusos do Concello ou no Conservatorio Profesional de Música, xunto ao espacio onde se expoñen os cañóns da Fragata Madalena e o bus de Rovira, e unha online por mor da pandemia. Este ano, porén, o Goberno
municipal comunicou á organización que non existía parte económica no orzamento para asumir os gastos de edición, o que imposibilitaba o seu desenvolvemento presencial. A consecuencia directa é que as xornadas tiveron que celebrarse exclusivamente de forma telemática gracias á organización e colaboración da UNED, FEDAS, FEGAS e Asociación Lembranza e coordinadas por Antón López. Tamén facémonos eco do abandono do patrimonio histórico que xa o fixemos aquí nun pleno, hai datas, dos cañóns da fragata Madalena e do obús de Rovira. O PSOE de Viveiro tamén denuncia o estado de abandono no que se atopan os cañóns da fragata Madalena e o obús de Rovira, elementos históricos que foron coidados e mimados durante os últimos 15 anos e que hoxe presentan un evidente deterioro no mantenimento da súa cabullería e conservación xeral. O Grupo Socialista xa trasladou esta situación no pleno hai varios meses sen que ata este momento se tomaran medidas. Lembramos que estas pezas forman parte esencial da memoria histórica de Viveiro e son un punto fotográfico e cultural moi visitado. Instamos ao Goberno Municipal a garantir o futuro das xornadas. Dende o PSOE de Viveiro presentamos o seguinte rogo. Solicitamos ao equipo de Goberno que nos orzamentos municipais do 2026 incluya unha partida específica para asegurar que as 10ª xornadas de Historia e Arqueoloxía Marítima Cidade de Viveiro poden celebrarse de forma presencial como corresponde a un evento desta relevancia e acondicionar os callós como se merece. Gracias. O Concello de Viveiro non organiza as xornadas arqueolóxicas, pero evidentemente vostede xa sabe que non se ían a celebrar, porque así llo dixemos na reunión previa aos orzamentos, que había dúas cousas que quedaban pendientes. Apelamos a que falárades, neste caso, coa Deputación, se queríades que se celebrasen. Unha era o Belén de Santa María e outra eran as xornadas arqueolóxicas. Podo Sí, contestar? sí, sí. Primeiro, o Concello de Viveiro sí que organizaba as xornadas de Historia e Arqueoloxía Marítima Cidade de Viveiro, desde o minuto 0 hasta o ano 24. Lógicamente, codo a codo, coa Federación Española de Actividades Subacuáticas e co seu representante na zona noroeste de España, o arqueólogo subacuático viveirense Antón López. O sea que non é certo que o Concello non organizaba. O Concello nas organizou este ano. Hasta o ano 24, sí. Efectivamente, ten vostede razón, que na única reunión que tuvemos de cara aos orzamentos do ano 2025, efectivamente, que nos lo dixo, deixónolo caer, que efectivamente que non se podían facer porque non había orzamento, eran máis ou menos 5.000 ou 6.000 euros, máis ou menos, e efectivamente a segunda cuestión que era o Belén. Pois este ano só podemos conseguir o Belén. Entonces, quero dicir eu, todo non colle no saco, pero podíase reducir ao mellor gastos, podíase facer de outro xeito, non sei. Pero bueno, vostedes saberán. Despois, a organización deste ano a invitou a usted e usted efectivamente se comprometeu que po ano 26 que a sabería de forma presencial. O escoitámoslo todos que ali estábamos. Gracias. Organizar como organizaban vostedes tamén organizo eu, No ano 2022, con reparo, 3.592 euros. Todas facturas con reparo. No ano 2023, facturas por valor de todas 5.566,64, reparos que foron aprobados no ano 2024, é dicir, todo a deber. No ano 2024, 4.712 euros. E digolle, no 2024, cantas persoas, cantos certificados houbo presencial? 22. Dito isto, evidentemente, como estamos a favor da cultura, buscaremos financiación, se a Diputación non ten a ben, para celebrar estas xornadas presencialmente, porque ademais cumplen anos. Non podo falar, verdad? Non. Non, xa acabou. Xa lle contestarei na prensa tamén. Vale.
E xa damos todos por enterados, listo. Non sei para que ves ao pleno, é mellor que te quedes Claro, na pois sí. prensa. É que está Creo que dicindo, no nacional- está dicindo ustedes unhas cantidades que non corresponden ca realidad, con lo cual, bueno, María, usted aquí dirijo o pleno. disculpa un momento, Sí. disculpa un momento. Aquí hay un reglamento y el reglamento dice que en un ruego, formulas el ruego, se te da el tiempo para contestar, ¿vale? Hay una réplica. Esto es el reglamento, lo han aprobado ustedes. Por no lo han alusiones se aprobado puede pedir la palabra. Por alusiones, Si estás totalmente aludiendo María, siempre. tranquila, no pasa nada. Tendrás tiempo en la prensa, no pasa nada. Y además es que las facturas que tengo aquí, estas facturas son sacadas de la intervención. Yo no me las invento, que yo no soy técnico ni interventor. As do ano 24 estaban feitas Insisto, reglamentariamente, bloque verdad? Eso non o nacionalista dixo. gallego, por Non o dixo favor. as anteriores. ¿Tienen alguna más? No. Sí. Bloque Nacionalista Gallego. Grazas. Tras un rogo do BNG no mes de abril acerca do estado do Souto da Retorta, un mes despois tivo lugar unha xuntanza entre o equipo do goberno e os portavoces da corporación cos representantes de Patrimonio Natural e a Delegación Territorial de Medio Ambiente na que se informou do proxecto de rexeneración deste Souto, previsto en 2 fases e cun inicio marcado para o pasado mes de setembro, tras máis dun ano pechado ao público por motivos de seguridade. A pesar do peche, o espazo continúa a ser visitado e mesmo continúa a aparecer publicitado en diferentes medios como un lugar recomendable para coñecer. Por este motivo, rogamos ao equipo de goberno que informe sobre os avances do proxecto de rexeneración e sobre os prazos previstos para a reapertura do Souto. Así mesmo, solicitamos que se empreguen os medios municipais que hai, como as redes sociais, oficina de turismo, a web, etc., para advertir á cidadanía e aos diferentes medios da situación actual do espazo. Gracias. Ben, esta semana, como fixeche ti alusión antes, visitounos a conselleira de Medio Ambiente, Ángeles Vázquez, e consultada por esta circunstancia, nos dixo que as obras estaban programadas para empezar en xaneiro. Non sei se contesto a tua pregunta con eso. E na parte que afecta a que anunciemos, que a xente non acuda e demais. Se anuncia, en oficina de turismo se informa, pero a xente acude ali igualmente e ante eso é moi difícil combatir, a verdad. E está ali marcado con vallas, a xente quita as vallas e entra. Bueno. Se fai o que se pode, pero moitas veces é casi imposible evitar que a xente acuda a ese sitio. Vale. Vamos, que van con retraso, con uns meses de retraso aí, non para as obras. Vale. A ver, eu que sei, algo nas redes sociais, algo, eu que sei, algún recordatorio, porque sei que é verdad que hai moitos medios promocionando, que está guai, pero cando se pode, claro, non así. É moi difícil eso, Iria, moi difícil porque nós hasta fomos ali varias veces tiran a valla, tiran a valla, pasan con nenos, pero tirana literalmente, recolleuna o Concello de Obras cando pasamos por ali varias veces. A xente dá igual, A xente non ten medo. non ten medo. Vou polo segundo Claro. logo. Segundo. Oye, sí. Mm. Este é sobre os orzamentos para o 26, xa que, bueno, o equipo de goberno anunciou cando se aprobaron os últimos orzamentos que presentaría os correspondentes ao ano 2026 en tempo e forma. Porén, bueno, pois estes non figuran na orde do día deste pleno ordinario e, bueno, para que poidan cumprir coa súa palabra e tamén polo ben de veciñanza que merece dispoñer dunhas contas claras e aprobadas en prazo, pois rogamos ao equipo de goberno a que convoque un pleno extraordinario co fin de aprobar os orzamentos antes do 31 de decembro de 2025. Estamos a traballar na elaboración dos orzamentos do 26 e estamos próximos a facer un primeiro cuadre para iniciar as negociacións con todos os grupos para aprobación. Imagino que vos tamén estades por labor de entrar a negociar e de sacar adiante unhas contas Estamos deseosos. al gusto de todos. Si ben ahora isto é un tema bastante complejo e aínda ontes sale unha noticia dunha actualización de precios dos empleados públicos e que temos que encaixalo no orzamento. De todas maneiras, seguimos intentando cumprir o plazo de sacalo este ano e convocar un pleno extraordinario neste mes para someter a aprobación o orzamento de 26. Vale, entón, sí que, a ver, vamos xustiños de tempo, se vai haber reunións e todo. Tamén
Ben é certo, como ben sabes, que hubo unha baixa de interventora que tamén condiciona certamente a rapidez desta gestión. Vale. O terceiro rogo é sobre o mantemento da Bueno, non che pedín permiso, Mariña. Sí, sigue. O mantemento da sinalización informativa e do mobiliario urbano. E detéctase que, bueno, hai diversos puntos do Concello de Viveiro no que existen sinais turísticas e informativas que están en mal estado, e ben sexa por deterioro de vinilos, de suciedade, de coloración ou danos ou golpes que afectan, bueno, a súa correcta lectura e a imaxe que transmiten a visitantes e veciñanza. Do mesmo xeito, nalgúns espazos tamén se observa mobiliario urbano como determinadas papeleiras que se atopan deterioradas, que precisan reparación, limpeza ou sustitución. Estas deficiencias non só dificultan a orientación das persoas que nos visitan, senón que tamén prexudican a percepción xeral do estado do noso espazo público. Por todo isto, rogamos que o Goberno Municipal realice unha revisión da sinalización turística e informativa, así como do mobiliario, procedendo en cada caso á súa limpeza, decentamento ou reposición, incluindo a instalación de novos vinilos ou a sustitución dos elementos que resulten irrecuperables. Así mesmo, solicítase que se estableza un plan de mantemento periódico que garanta o bo estado da sinalización e do mobiliario urbano, evitando que estas situacións se acumulen ou prolonguen no tempo. Moi boas tardes a todos e a todas. Tomaremos nota desta problemática, que sabemos que hai moito mobiliario destrozado. Estamos en elo. Algo máis, Iria? Teño un oral para despois. Vale. Oral do PSOE, Partido Socialista. Sí, hola, boas tardes a todos e a todas. Eu era para facer un rogo referente a un árbol que hai nas Douradas, ali no campo de fútbol, un árbol que se plantou hai moitos anos, e claro, medrou muchísimo, está no taluz dali ao lado da carretera mismo. E o medo que hai ali é que aquele árbol vexo que calquera día vai caer, a parte de que iso en Vieiro estamos falando, nas Douradas en Vieiro, a parte de que pasa un tendido de alta por ali cerca e máis de teléfono, está mismo, é o árbol que hai mismo enfrente ao cruce da iglesia, un árbol que hai ali, un ciprés moi grande. Entonces, con todo isto, rogaría que a posibilidade ou ben cortalo total ou cortalo para que non fora tan grande, porque é unha bomba ali. Perdón, era polo teléfono. Non era por ti, Sus. Vale, non pasa nada. Bueno, é iso, nada. Rogaría que mirarades porque é un peligro para a xente que pode... Porque está mesmo no taluz, e aquilo non é un firme suficiente para un árbol tan grande. Entonces, sabe, a posibilidade. Teño aquí a foto. Se queres... Sí, pásalle a foto despois, vale. Partido Socialista. Digo, Bloque Nacionalista Galego. Trae un rogo, bueno, sobre o Colexio de Covas. Hoxe acompáñanos, bueno, familias, nais e representantes da AMPA do Cole de Covas, bueno, pues que veñen de manifestarse públicamente ante a negativa da Consellería a atender as súas peticións, no que van xa 2 venres negros, o próximo venres, bueno, pues será o terceiro, denunciando os recortes que están a sufrir no profesorado de apoio e de atención á diversidade. O colexio conta con máis de 150 nenos e nenas e destes máis de 30 requiren dunha atención especializada, que é un número bastante importante. Pola contra, a Consellería de Educación reduciu as horas de pedagogía terapéutica e de audición e linguaxe. Desde o Bloque sí que temos que dicir que, pues que non entendemos que o goberno local aínda non se reunira coas familias nin co Consello Escolar. En todos os consellos escolares hai representación do Concello. Este pasado luns houve un Consello Escolar en Covas, houve unha convocatoria con un punto na orden do día con este asunto a tratar e ninguén do equipo de goberno se presentou, non? O que, pues sí que denota, pues unha falta de responsabilidade abrumadora, máis se temos en conta que a actual alcaldesa, pues a mestra de profesión e que foi, ademais, xefa territorial de Educación.
Por todo isto, bueno, pues o que rogamos é a alcaldía a que se reúna coa AMPA e co profesorado e a que actúe como mediadora coa Xefatura Territorial de Educación na busca dunha solución urxente e inmediata. Sin problema ningún, Iria. Eu vino na prensa, evidentemente, falei coa directora nunha ou dúas ocasións, sabía pola prensa, eu non sabía nada máis, evidentemente non me vou meter si eu sei precisamente por estar onde estuve, sei como van as cousas, entonces entendía que igual entre eles que podían amañar, sin meter eu man ningunha. Eu tiña o número, non é por disculparme, a cousa está aí. Eu tiña o número da presidenta da AMPA, collín mal o número ou deronme mal o número, de feito enviénllo a ela, claro, cambiaba un número, eu chameina varias veces, pero resulta que, claro, como non me contestaba, dixo, bueno, ou non me quere contestar ou non me quere falar, o caso é que o número, un deles estaba mal, por iso non me contestaba, claro. Entonces, xa teño o número, falei hoxe mesmo con ela, e quedei que non había problema ningún, que eu recibías e que falábamos do tema e se tiña que mediar, eu mediaría, pero quero que me expliquen primeiro elas xunto coa dirección do centro, porque moitas veces os pais e as nais, eu precisamente por estar onde estiven, sei como somos os pais e as nais, e tamén hai que ver as necesidades do centro, que teñen que falar os técnicos, e logo conxuntamente escoitareinos a todos, eu trasladarei, preguntarei ou farei o que teña que facer, igual que o fixen en moitas outras ocasións. Vale? Entonces, eu estou a disposición, unha de escoitar, e evidentemente de trasladar que sei do que falo e precisamente como sei do que falo, estarei donde teño que estar. Vale? Entón, estou á espera, concretamente díxome que me ian pasar unha unha hora, porque o problema era a hora, xa non o día, que preferían polas tardes, pero a hora para que non lles coincidira, bueno, cos pequenos e toda a historia, e que me iban pasar por correo electrónico a cita, vale? Eu mirei, por eso saín antes de entrar no pleno, porque cando as vin ali sentadas fui mirar exactamente a ver se me chegara e non teño todavía, pero bueno, non pasa nada, quero dicir, que cando queiran, eu séntome con elas e trasladarei. Vale? Nada, incidía, Ai, perdón, sí, perdón, Iria. incidía no do Consello Escolar precisamente porque é a representación do Concello, das familias e do profesorado tamén. Sí, bueno, A mí sí que me gustaría deixar esta réplica ao mellor, se puidera ser, aproveitando que elas están aquí, para que utilicen elas o tempo. a ver, utilizar o tempo, hai fórmulas, eu non sei, porque se empezamos a deixar que a xente fale en calquera momento, entonces isto xa hai un procedimento. Entonces, eu estoume comprometendo públicamente a facer o que teño que facer, a ela xa se escoitamos, porque evidentemente todos sabemos, é público o que pretenden, pero agora falta a parte real, a técnica, que é a que temos que ver, vale? Entonces, si están aí, incluso eu atendoas agora, non teño problema, pero falta a directora. Entón, se falta a directora, eu prefería que estivera a directora, se non vos importa. Perdón. Sí, pero a ver, eu non sei, quero dicir, este non é o proceso, vale? Entonces, a min non me importa, pero facelo con unha, quero dicir, facelo con todas. Entonces, o procedimento é o procedimento, eu non mo quero saltar, porque senón no próximo pleno temos outro, e no segundo temos outro, e senón non salimos de aquí, vale? Non é por eso. Pero vamos, que cando se peche o pleno, non hai problema ningún. Vale? Perdón, Perdón. digo que entón o meu tempo utilizo eu, que non Sí, todo claro, tú. claro, claro. Pensei que xa acabaras, mire. No, era para saber logo se podía, quero dicir que eu entendo que sería unha excepcionalidade e que empregarían o meu tempo únicamente, nada máis. A ver, é bastante curioso que xusto hoxe conseguira o número da presidenta da AMPA. Oh. De todas maneiras, celebramos que por fin vai existir esa reunión. E, bueno, xa que elas non poden dirixirse
a cidadanía, porque además están nos vendo a través da canle de YouTube, bueno, pois sei facer un chamamento de apoio a AMPA e ao profesorado do Colexio de Covas, que este venres volve a haber unha concentración, outro venres negro ás 9 da mañá, e que, bueno, que o que se pide é apoio e a mediación da alcaldesa tamén para resolver este problema. Nada máis. Iria, non podes dicir que non houve intención, vale? Unha cousa é, despois de varias chamadas, e así yo dixen a directora, etcétera, sabes? Evidentemente intención hubo, vale? Ata hoxe, que evidentemente foi o que pasou. Conseguindo, é imposible que pase isto. Entonces, bueno, pasou así, non pasa nada, Bueno, vale? os consellos escolares están para ir. Vale. O Consello Escolar eres ti, non? Sí. No Consello Escolar está Domingo. No, pero é que pasan máis, quero dicir, isto antes non pasaba co Bloque e co PSOE. Os consellos escolares hai que ir. Bueno, Iria. Si queres, dígoche o que pasaba. Pero bueno, independientemente. Non sei se Domingo, que está no Consello Escolar, e non foi especificamente ese día, vale? Si quere decir algo. Bueno, boas tardes a todos e a todas. Antes de nada, señora Iria Cotelo, non sei se o seu xa é ponía por min ou é persecutoria, se na hostelería porque me toca, se non sei escolar porque me toca, pero sempre me toca falar por alusións. En este caso voume defender, non defender, senón eu vou dicir, e hai aquí xa que está escoitando, e como di vostede que nos están vendo dos canales de YouTube, pode vostede reunirse con esa asociación e dicirlle a colaboración que está tendo por parte do Concello de Viveiro, da alcaldesa, da consellería correspondiente e de outra consellería que levo eu, que independentemente esteña no Consello Escolar, tamén lle digo que me felicitaron o primeiro día que fun, por dixeron que era a primeira vez que había un consenso que aparecía hasta o concelleiro. Me dixeron, pois mira, para que vexa vostede, eu era a primeira vez que iba. Voy dicir. A ver, disculpad, Bueno, por favor. Es que a ver, por favor. A ver, por favor. Esto es un ple. Por favor. Por favor. A ver, el público no puede hablar en los plenos, no porque no lo diga yo. Si no, esto sería una fiesta. Esto es el reglamento, ¿vale? Entonces, por favor, le estoy diciendo, por favor. El público no puede hablar en un pleno, y si no, que lo diga la secretaria. Si no es así, señora secretaria, ¿el público puede hablar en un pleno? Mariluz. ¿Vale? Entonces no hay problema ninguno. Si es con solicitud previa, se habla. Si no, no saldríamos de aquí en ningún pleno. En todo caso, ¿algún ruego más? Oral, por Viveiro, ninguno. Vale, pues levantamos la sesión.